Ola, moi boa tarde a todos e a todas. Saúdos cordiais de Juan Luis Silva e Nazaret López. Saben os que nos siguen a Cotío que cada 15 días culminamos os espazos políticos que emitimos de luns a xoves, pois co Goberno Responde, cun espazo no que os membros do Goberno, alternativamente pois os tres tenientes de alcalde, pois van respondendo as preguntas que vostedes fan e repasando tamén un poquinho pois a actualidade do Concello. David, hoxe temos aí un gran tema que eu creo que comedores, ese pleno do luns, no que se pide a ti, ademais, un pouco que informe sobre como está a situación de comedores. Temos as AMPAs pois un pouco en pé, reivindicando un servizo, creo que neste caso universal. Repasaremos o que é un servizo universal e o que é un servizo de conciliación da vida laboral e familiar, que non é exactamente o mesmo. Pasaremos un poquinho tamén polo pleno desta tarde, que é un pleno importante, aínda que xa se chegaron a acordos e se sabe que se van a aprobar os presupostos, pois é probablemente un dos plenos máis importantes do ano, ou da aprobación dos presupostos. E que che parece, se antes de entrar nestes grandes temas que reixen pois a actualidade do noso Concello, comentamos un par de cuestións que nos chegaron pois vía atención ao cidadá de Ames, que son algunhas preguntas para vos. Preguntan, por exemplo, cando sairán as listas definitivas para persoal auxiliar de cociña. Isto xa non se entrou con comedores, pero bueno, sí. Imos así facer un... Bueno, moi bo día a todos e a todas. E bo día, en relación... que me enrolleime como unha persiana e nin che saudei. En relación ao proceso selectivo para a elaboración das bolsas de traballo de persoal de cociña dos comedores escolares municipais, pois esta mesma semana se estaban xa a preparar os exercicios para ese primeiro exame que se realizará tamén pois nos próximos días, coa intención de o antes posible pois ter xa esa relación, esa listaxe necesaria para cubrir baixas ou imprevistos tanto na rede municipal de comedores escolares como tamén nas escolas infantís municipais que teñen o seu propio comedor. O proceso ten que seguir os seus ritmos, sí. Efectivamente vai avanzando, mas ainda non podemos decir unha data exacta de cando se resolverá, dependendo do caso do tribunal, máis do proceso selectivo e tamén da corrección dese exame, para logo poder establecer unha serie de prazos, as cales, pois, como xa habitual, tamén haberá un período para presentar calquera tipo de alegación ou reclamación e, finalmente, cando se aprobe esa lista, que xa digo, agardamos que sexa o antes posible, pois poder xa tirar man de cara a esas sustitucións a veces tan necesarias debido pois a baixas laborais ou a imprevistos que poidan xurdir tanto no caso das escolas infantís municipais como dos comedores escolares. Era Eva María Rodríguez quen facía esta pregunta. Tamén pregunta por la posibilidade de anotarse para ir aos balnearios e as excursións das persoas maiores de 65 anos. Eu creo que estes son plans da Xunta, non? Sí, efectivamente, dependendo do tipo de programa no que poida estar interesada, o que lle recomendamos é que se poña en contacto coa administración competente, neste caso coa Xunta de Galicia, para ver os diferentes programas que ofrecen para maiores, así mesmo tamén das actividades que o propio Concello de Ames ofrece ás persoas maiores no rural ou nos núcleos urbanos. Aí está o programa Mesan, en fin. De todos os xeitos, pois, no canto dos balnearios, nos comentaba agora o noso compañeiro Iván que adoitan sair no mes de maio, así que agora é un momento para estar ben atentos, e que tamén moitas veces cando nos ven desde a Xunta, pois a información tamén se adoita publicitarse na página web do Concello. José María González Castaño fai unha, bueno, non sei se é unha pregunta ou un comentario. Di as consecuencias de non ter pintado as prazas reservadas a discapacitados das 4 que están na rúa Agriños, todas ocupadas ilegalmente, son as prazas de recollida de nenos da escola. Penoso e triste. Vixilancia cero, di. Ben, neste caso, como xa ten manifestado en moitas ocasións o concelleiro de Urbanismo, Obras e Servizos Básicos, por primeira vez o goberno municipal se está poñendo en serio coa mellora da accesibilidade dos espazos públicos. Estamos vendo obras ademais en ese tipo en todo o Concello. Efectivamente, mesmo na casa do Concello, no que se refire ás melloras de accesibilidade, pois a casa consistorial e tamén a ese ascensor que despois de anos e anos de construción do edificio todavía non cumpría coa normativa. Pero así mesmo tamén nos espazos públicos, pensando nas zonas de paradas ou tamén de accesibilidade ás propias beirarrúas. Fronte a 4 anos de parálise anterior no ámbito da mellora accesibilidade, este goberno tomouse en serio no primeiro momento coa elaboración deste plan de accesibilidade e se ven
non todo se pode facer de golpe, hai un calendario, hai unha programación que ao longo destes 4 anos, como xa moitos veciños e veciñas veñen recoñecendo, pois progresivamente estánse a facer melloras nese ámbito, que quedan moitas por facer todavía, dende logo que sí, pero actuacións, moitas actuacións que se requiren terán que ser pois, froito desa programación e calendarización para ir progresivamente facendo e executando. Pois posiblemente a falta de pintar algunha das prazas que falte ou retocar ou mellorar. Que tamén se están pintando moitas prazas, non? Claro, agora estás actuando nunha zona determinada, pois consecutivamente se irán facendo esas melloras noutros espazos. Todo a vez non é posible, xa nos gustaría, pero efectivamente, bueno, máxima consideración aos comentarios pois de calquera veciño en relación a este tema, pero xa digo, por primeira vez se está a traballar en serio e de forma planificada na mellora accesibilidade do noso concello. Ben, pois se che parece entramos xa pois nas, digamos, nos grandes temas que van marcando a actualidade estes días no noso concello. Está o pleno desta tarde, o pleno de orzamentos, que é un pleno importante, e o que dicíamos ao comezar, aínda que máis ou menos sabes que se vai aprobar, pois sí que é un pleno que probablemente dea moito debate esta mesma tarde, non? Entre a oposición, o grupo de goberno, os grupos que apoian estes presupostos. Pois efectivamente, chegamos ao pleno dos orzamentos municipais para o ano 2018. Eu creo que hoxe se debate o gran documento de xestión municipal, as contas de cara a este ano, e que son fundamentais para poñer en marcha pois, determinadas actuacións de cara ao 2018. Efectivamente, como ben dicías, hai un acordo previo con dúas formacións políticas que en principio avanzan que apoiarán estas contas e que permitirán, pois, de alguma maneira axilizar e poñer en marcha esas actuacións pendentes, algo que é tamén de agradecer e non é froito da nada, é froito tamén dun proceso de negociación intenso e prolongado no tempo, desa comisión que se creou primeiro co grupo Ames Novo, pero tamén co concelleiro non adscrito Javier López, que finalmente pois materializamos pois nese acordo de cara á aprobación dos orzamentos municipais. Unha mágoa que por parte do Partido Popular e Pacto por Ames pois xa se adiantara que non vai a manifestarse ese apoio e que mesmo por parte de Pacto por Ames non se fixera ningunha achega pois aos borradores que se foron enviando e tamén as diferentes propostas que non só por parte do goberno, sino tamén por parte de outras formacións políticas se foron achegando. Creo que é o orzamento máis grande que se vai aprobar en toda a historia de Ames, case 25 millóns de euros. Sí, como require a situación demográfica e social do noso concello. Progresivamente o orzamento municipal vese incrementado nos límites permitidos, neste caso, en certa medida impostos polo goberno do Estado, que tamén limitan o crecemento interanual dos orzamentos, pero ainda así chegamos a ese máximo histórico que sobrepasa os 24 millóns de euros e que supón importantes melloras en determinadas partidas, entre elas, como non, corresponde tamén falar da de educación, que chegará ao seu teito histórico, pois neste caso próximo aos 4 millóns e medio de euros, que é unha cifra que nunca se manexou a todo de agora, que de alguma maneira é o teito máximo que podemos chegar a día de hoxe para tratar neses 4 millóns e medio de euros están tamén incluído o presuposto de comedores. Efectivamente, que supón dentro da partida destinada á educación nin máis nin menos que o 32% do orzamento de educación. O orzamento de educación, xa digo, neste caso supera, se consideramos tamén a adquisición desas parcelas tan necesarias para a construción de novos equipamentos educativos, supera amplamente os 4 millóns e medio de euros. E que comedores son dos cales, pois, xa digo, un 32% corresponde só que son a factura dos comedores escolares xestionados polo propio concello. Si temos en consideración o que supón o orzamento de educación dentro do orzamento global do concello, estamos a falar máis do 17% do orzamento global do concello, é dicir, unha cifra que xa podemos dicir directamente que en toda Galicia non existe un concello que destine ao ámbito educativo, que ademais non é competencia municipal, inda que aquí así o temos asumido, pois unha porcentaxe tan elevada dentro do que son o conxunto dos orzamentos municipais. Por lo tanto, como xa dicía anteriormente, teño máis explicado nas diferentes xuntanzas particulares que puden ter cos usuarios interesados na rede ou coas diferentes AMPAs ou no propio Consello Escolar Municipal, que é o espazo onde consideramos que se deben debatir estas cousas,
que estamos hasta, neste caso, ao límite orzamentario e ao límite tamén da capacidade de carga en termos de xestión dos comedores escolares. A partir de aí, sobrepasado ese umbral, o único que agarda é unha xestión que vai en detrimento da calidade do servizo, unha xestión que pode ir incluso a poñer en risco o proxecto pedagóxico polo que se caracterizou dende o seu nacemento pois este programa, e polo tanto aí ten que ser obxecto de debate no Consello Escolar. Claro, e aquí pois entroncamos xa neste ratiño de conversa, David, directamente pois co segundo gran tema, que o que tamén vai ocupar o pleno convocado para o luns, no que tamén se che vai pedir se che pide a ti que expliques como está a situación de comedores, e aquí volvemos a ese dilema eterno cando falamos de comedores, e é esa pregunta que eu non sei se neste momento alguén pode respostar, e é que isto é un servizo público universal ou é un servicio de conciliación da vida laboral e familiar, que creo que baixo este presuposto naceu, non? Efectivamente. Naceron os comedores, vamos. Polo que a min se refire, pois total disponibilidade a ir informando dos datos que temos actualizados casi ao día, e así o demostramos pois nas diferentes xuntanzas que mantivemos coas AMPAs, no que o mesmo día o Departamento de Educación podía informar, en todo caso cos datos provisionais. De feito, a proposta do Partido Popular e Pacto por Ames de convocar este pleno extraordinario, teñen quórum e teñen toda a legitimidade para facelo. A nosa resposta, neste caso particularmente a miña, foi convidalos a que reconsideraran o momento no que se podía celebrar este pleno, a falta de ter pois os datos definitivos ou mesmo uns datos provisionais concretos, en tanto que agora reunirase a Comisión de Baremación o próximo luns. Posteriormente habrá un prazo para presentar posibles alegacións á listaxe. Paralelamente, nos centros escolares ainda non se publicaron as listas definitivas de alumnados admitidos, por lo tanto estamos nun momento no que calquera dato pode fluctuar, e en todo caso son pois cifras moi provisionais que incluso cambian case a diario, por lo tanto hasta poder ter de alguma maneira unha foto fixa, unha foto máis aproximada á realidade, pois temos que poñernos a mediados de maio, que é cando está previsto pois ese Consello Escolar Municipal, que como tamén se lle insistiu, pois neste caso, aos grupos propoñentes deste pleno extraordinario, consideramos que son quen teñen a última palabra, neste caso os representantes do Consello Escolar Municipal, que para iso creamos. É necesario poñer en valor total legitimidade a celebración dun pleno extraordinario, onde trataremos de dar con total transparencia e objetividade os datos que temos no día, como se veu facendo a toda agora, pero que en todo caso de cara a tomar calquer acordo ou decisión, eso previamente ten que ser consultado ao Consello Escolar Municipal, onde non só estamos os representantes políticos e a Corporación Municipal, senón tamén os representantes das AMPAs, representantes sindicais do profesorado, os directores e directoras de centros escolares, e tamén a Xunta de Galicia, que ten moito que decir en este aspecto. Convocarás unha reunión, supoño que en breve, en canto se teñan os datos definitivos. Pois efectivamente, agora o día 30, é dicir, un par de horas antes. Ainda que datos provisionais, non sei se nos podes decir a cara onde se está inclinando a balanza, se vai haber pois moita xente que mellor pois teña que quedar en lista de garda, ou máis que outros anos, menos. Os datos provisionais que temos nos din que este ano imos ter unha lista de agarda inferior, é dicir, o próximo curso escolar imos ter unha lista de agarda inferior a que tivemos no arranque deste curso escolar actual. Por lo tanto, non é certo que se incremente a lista de agarda, eso en primeiro lugar. Pero despois o que hai que ter moi en conta en este aspecto é tamén que regula ou que ordena o Servizo Municipal de Comedores Escolares. En este caso, poñer en valor a actualización das ordenanzas fiscais e do propio regulamento onde se inclúe o baremo, actualizado en febreiro deste mesmo ano. O anterior regulamento, a anterior ordenanza, databa do ano 2011. Pois ben, froito dese trámite a través do Consello Escolar Municipal, do trámite plenario, onde hai que recordar que tamén os grupos políticos Pacto por Ames e o PP coa súa abstención facilitaron esa aprobación da ordenanza e máis do regulamento, e o prazo de exposición pública para presentar alegacións sen que algunha se presentara, é dicir, non houbo ningún tipo de alegación. Pois claro, ahora propoñer que se faga unha modificación ou se faga unha lectura diferente do que é a ordenanza, do que é o regulamento, pues bueno, o que deixa entrever é simplemente que o que se propón por parte dos grupos políticos que exixen este pleno extraordinario, pues someterme, neste caso a min, a un novo auto de fe ou unha comparecencia que en todo caso é lexítima, pero como mesmo lle teño manifestado tanto nas comisións informativas como nas xuntanzas de voceiro, propoñíamos que reconsideraran sobre todo polos tempos, é dicir, para poder falar de forma realista sobre os datos,
son necesarios ter cando menos datos provisionais. Entón, eu entendo que a oportunidade de facelo neste momento, en tanto que hai unha lóxica preocupación por parte de moitas familias as cales non lle podemos decir sí ou sí van a ter esa praza de comer escolar, como acontece en outros moitos servizos públicos, pensemos na escola de música, nas escolas deportivas, nas propias escolas infantís municipais nas que se realiza a baremación, ou nos propios centros escolares onde a Xunta de Galicia ten que facer unha baremación tamén para admitir alumnado. E recordemos que neste caso a escolarización sí é obrigatoria, e os servizos complementarios de educación ou de conciliación non son obrigatorios. Aínda así, dentro do Concello de Ames, e polas cifras que antes comentábamos, e tamén pola visión política que temos, neste caso, da necesaria xestión dos comedores por parte do Concello, porque lembremos que neste proceso de negociación do convenio coa Xunta de Galicia tamén se puxo en riba da mesa, e mesmo outros grupos políticos o teñen manifestado moi a lixeira, de que se entregue a xestión dos comedores escolares á Xunta de Galicia, que é a quen lle corresponde esa competencia. Pois ben, se iso sucedera, como xa se plantexou, implicaría non só non poder incrementar 50 plazas anuais como vimos facendo a toda agora, máis de 200 plazas incrementadas dentro do ano 2015 ata día de hoxe, senón que se recortarían prácticamente a metade o número de plazas disponibles, porque os criterios da Xunta para conceder esas plazas de comedor escolar son radicalmente diferentes ás que temos no Concello de Ames. Que non sei se iso se sabe de eso, porque escoitamos, e escoitamos aquí mesmo tamén, pois algún día dicir, bueno, pois que entonces se non se pode facer que sexa a Xunta que encolla os comedores e que lles dea de comer a todos os nenos, pero a Xunta non lle vai dar de comer a todos os nenos. Hai uns criterios incluso de kilómetro, non? Os criterios están moi ligados ao transporte escolar. O transporte escolar, 2 kilómetros mínimo de distancia para especialmente naqueles centros onde o transporte escolar pois fai as súas rutas despois do horario de comedor, despois do mediodía. Acontece noutros concellos, sobre todo en ámbito rural. Pero se temos en conta as especiais características do Concello de Ames, onde os centros están principalmente en núcleo urbano, algúns deles non teñen transporte escolar para a totalidade do alumnado, simplemente para aquel desplazado de outras parroquias, pois evidentemente o panorama que se nos mostraba tamén por parte da Consellería era, en primeiro lugar, traspasarlle esa responsabilidade ás AMPAs, o cal vemos totalmente ilóxico, pola capacidade de xestión, polo volume de xestión e económico que terían que soportar, ou ben, se a Xunta fai finalmente uso das súas competencias nese ámbito, pois aplicar os seus criterios, e xa digo, fronte ás máis de 1.250 plazas que imos ofertar para o próximo curso, pois seguramente, seguindo criterios da Xunta, non chegaríamos nin aos 500, o cal implicaría, neste caso, pois non ofrecer o servizo de comedor en centros escolares como a Escola Infantil do Milladoiro ou no CEIP da Maía, situados en centro urbano. Bueno, e a reducción é de un pouquinho máis da mitade. Coas cifras provisionais que se manexan e que manexábamos estes mesmos días, coas solicitudes que houbera e demais, creo que eran 50 e pico non as prazas, a diferencia entre a oferta e a demanda. Sempre pensando, David, que estamos falando de cifras totalmente provisionais, que aínda non están, pois as cifras, como ti dixas, ata mediados de mes probablemente non estean esas cifras definitivas que digan que a cara como se vai inclinar a balanza entre a demanda, entre a oferta e a demanda. Vou facer un poquinho de abogado do demo, se me deixas. 50 e algunhas prazas. Haberá quen diga, 50 e pico, non sei cantos colexios repartidos, non son tantas, pero hai, ti decías, un teito, e ese teito o marca as condicións dos comedores, de todos e cada un dos comedores, entre outras cousas, pero tamén as condicións dos comedores, vamos a falar así, pois moi prácticamente, sillas, cadeiras, espazo físico, por exemplo. Sí, son moitos os factores que repercuten, pois neste caso, no que entendemos como capacidade de carga que pode soportar a nivel de xestión un espazo, non? Pensémolo en termos turísticos, pensémolo en tema de xestión municipal, ou dun propio servizo como comedores escolares. Por parte de algúns usuarios se remiten neste caso a posibilidade de modificar o contrato de monitoraxe, como calquera contrato público, pois ten un marxe para modificarse, o que afecta a monitoraxe, pero non só está condicionado o servizo por si podemos incrementar máis número de monitores ou menos. É que estamos a falar xa de espazo físico no que se poden ubicar. Estamos a falar tamén da imposibilidade de dispoñer de máis persoal. Quendas tamén, xa con 2 quendas, é dicir, entrar a valorar se se pode facer unha terceira quenda, se poden ampliar máis. Si 200 nenos e nenas de 3 a 6 anos comendo á vez 200 non é unha cantidade razoable para ofrecer un servizo de calidade, o máis importante de todo, que tamén o persoal municipal, que además está incluído no marco da RPT,
que traballa diariamente na limpeza dos comedores, que traballa tamén nas cociñas, ante a imposibilidade de seguir incrementando ese persoal, ante a imposibilidade de seguir facendo un gasto maior no que se refire a proveedores e tamén a facturación dos mesmos, en tanto que se aplicou agora unha nova lei de contratos do sector público, pois as limitacións son moitas máis que a mera análise do punto de vista do contrato de monitores. Tamén está en xogo o que é o propio convenio coa Xunta de Galicia, que, como xa temos destacado nunha ocasión, aporta 50 céntimos por día, menú e neno, a unha rede municipal de comedores que como gasto mínimo por día ten en torno a 7 euros. Exactamente, e a preguntarche isto, se xa 50 céntimos é o que chega de fora para poder subvencionar un menú que costa 7 euros por neno. Sí. Ou seja que algo menos do 6-7%. Efectivamente, estamos entre o 6,8 e 7%. O resto financianse con recursos propios. Sí, o 50% prácticamente, 40 e tantos por cento as familias coas súas cuotas, e tamén 40 e tanto por cento o Concello tamén coa aportación municipal, que neste caso pois xa solo en proveedores, o que é a compra de produtos de alimentación, pero tamén o capítulo 1 de persoal, menaxe e outros moitos custos que están vinculados, pois supoñen para as arcas municipais un investimento importante, no cal defendemos e seguiremos apostando, deso que non hai a máis mínima dúbida, pero evidentemente que hai que racionalizar, hai que controlar, hai que ver onde están os límites, tanto físicos de espazo como tamén económicos, porque os recursos económicos non son ilimitados. Entón, ante o discurso dun servizo universal, eu creo que é utópico en certa medida, que sería mellor o desexable, pero a realidade das cousas non é esa. E, polo tanto, o que corresponde é, no marco do Consello Escolar Municipal, pois decidir que modelo de xestión de comedores queremos de cara ao futuro, especialmente tendo en conta o que nos está por vir, que é a ampliación, neste caso con 6 unidades máis, do CEIP a Gordomuíño, e tamén a construción dun novo CEIP no Milladoiro, que se ten unha línea 2 ou línea 3, implicaría, cando menos, tratar de ofrecer pois o mesmo ratio que se está a ofrecer noutros comedores, que é que en torno ao 50% do alumnado pode ter dereito a espazos de comedor, que xa digo, é unha porcentaxe elevadísima se comparamos co resto de concellos de Galicia, mesmo do Estado. Non hai ningún outro concello que estea, digamos, afrontando este peso económico cos comedores escolares de Galicia, que saibamos. Sen dúbida, e ademais que estás ofrecendo unha praza de comedor escolar por cada 2 nenos escolarizados, sobre todo en aqueles centros que están situados en núcleo urbano, e que, como falábamos antes, por criterios da Xunta non lle correspondería pois ese servizo, que xa digo, non é obligatorio. O que sí é obligatorio, e que entendemos como obligatorio, é a escolarización, e de aí pois que a Xunta tamén deba actuar na necesaria ampliación de centros escolares ou na construción de novos equipamentos. De logo, todo este debate, como xa ves, deriva de moitos elementos, a análise de moitos elementos ten que ser obxecto do Consello Escolar Municipal, porque ao marxe de que agora puntualmente este un goberno municipal conformado por determinados grupos políticos, mañá seguramente pode estar por outros, e vanse a topar exactamente o mesmo, a mesma problemática como nos topamos nós no momento que nos incorporamos ao goberno municipal. O que corresponde é actuar con ese Consello Escolar Municipal, tratar de ir modificando progresivamente, puntualmente se fixo, coas ordenanzas fiscais, e lo facendo tamén pois, na necesaria revisión do baremo, na necesaria revisión dos criterios de admisión ou de renovación, pero que en todo caso non vai ser nunca decisión unilateral pois, dos representantes políticos. Aí hai outros moitos actores que teñen voz e voto. Un baremo no que entendo que pode contar se un está empadroado en Ames ou non, e isto me leva a pensar que entón pois usuarios e usuarias hai usuarios e usuarias do comedor que non están empadroados en Ames neste momento. Sí, nos na revisión das novas solicitudes identificamos que en torno a un 5% das novas solicitudes de acceso á rede municipal de comedores son de persoas que non están censadas no Concello de Ames. Estamos a falar entre 10, 12 persoas das algo máis de 250 exactamente que presentaron unha solicitude de prescripción. Temos constancia de que dentro do propio servizo, no seu momento, foron accedendo pois usuarios que non están censados no Concello de Ames, o que se refira á unidade familiar, pero que de alguna maneira, eso tamén o quero recalcar, que o regulamento actual é renovado en febreiro deste ano, pois contempla que os que son usuarios xa da rede teñen garantido o dereito de renovación. Entón, claro, tamén se pode abrir un debate agora en si eso
é o xusto ou non, se se debe remaremar todos os anos ou pola contra aquel que ten xa o dereito adquirido, como pode ser tamén no ámbito da escolarización, que o lóxico que se manteña no servizo e si regularizando progresivamente a 3, 6 ou 9 anos o servizo, pois aplicando un criterio de baremación, xa digo, que está en vigor o legalmente establecido e que, polo tanto, ningún representante político nos podemos saltar ou obviar, porque estaríamos a incumplir, neste caso, un regulamento oficial, publicado, consensuado, sometido a información pública e que, máis alá das apreciacións persoais que podamos facer cada quen ou cada grupo político, esa é a realidade que temos a día de hoxe. O regulamento e a ordenanza non é un libro de pedra. Efectivamente, poderemos, de cara ao Consello Escolar Municipal, someter a consideración de todos os actores que forman parte do Consello como se debe modificar, que se debe mellorar, correxir, de cara pois, a próximos cursos escolares, porque isto non rematan no curso 18-19, nin 19-20. Aquí, efectivamente, está a debate que queremos como modelo de xestión de comedores escolares, que comedores escolares queremos de cara ao futuro, e como iso debemos permitir que sexa sustentable, mantendo a calidade do proxecto pedagóxico polo que sempre se caracterizou a rede municipal de comedores escolares, especialmente se as comparamos cos modelos, neste caso da Xunta de Galicia ou de outros concellos do país. Dá a impresión, David, que imos ter que esperar a reunión da Comisión de Educación para poder botar un poquinho máis de luz, porque non sei, comezo a duvidar un pouco que o pleno do luns nos dea máis do que ti acabas de contar agora mesmo. Sí, porque xa digo, o luns pola tarde, vai haber aínda datos 2 horas antes da celebración deste pleno extraordinario, se reúne a comisión de baremación. A partir de aí hai que procesar os datos. Que non o vai resolver en 2 horas, casi 400. Serían 1059 son renovacións, pero de alguma maneira está garantido xa a continuidade. Si son 100 o que se somete a baremación son as novas solicitudes, esas 258. 258 en 2 horas que igual tamén supón non se dan feito, non? Bueno, trataremos de facelo en tanto que xa hai un traballo técnico previo. Por lo tanto, desde o máximo respeto ao traballo administrativo realizado con antelación, pois será cuestión de ver os resultados das táboas en cada un dos apartados e ver ata o límite das posibilidades do servizo, tendo en consideración tamén si os usuarios ocasionais ou mesmos de traslados deben ter a mesma consideración que os usuarios fixos ou aqueles que solicitan a plaza a día de hoxe, pois poñer iso de manifesto tamén coas AMPAs e, sobre todo, de cara a reflexionar nese Consello Escolar Municipal. Efectivamente, toda a legitimidade, pois neste caso a previsión pois de determinadas familias de manifestar hoxe antes do pleno o seu rexeitamento, vai haber unha manifestación que convocan as AMPAs, non? Unha concentración pois diante a plaza do Concello que convocan as AMPAs, non? Para un pouco, pois, supoño que facer visible esta cuestión, non? Sí, xa digo, todo o noso recoñecemento e legitimidade, máis dende o noso punto de vista estamos a facer todo o posible ata o límite pois das nosas forzas e das nosas posibilidades legais e administrativas para de consenso tamén, xustamente con determinadas AMPAs, pois poder ver a onde podemos chegar e tratar de dar cabida, sobre todo, a aquelas persoas que máis o necesiten por temas de conciliación, pero tamén por temas de renta, por cuestións relacionadas, pois neste caso, con ter un irmán ou irmá xa dentro do propio servizo, por cuestións económicas. Son moitos factores a ter en conta, e xa digo, non é algo que poida resolver nin o concelleiro ou concelleira de turno, nin a corporación de turno, senón pois o conxunto do Consello Escolar Municipal e o debate de fondo que xa se ten manifestado, pois mesmo nas xornadas que teñen organizado en AME sobre que modelo de xestión queremos e se é sostible no tempo. David, pois nada, tocache vir dentro, non sei, de 3 quendas do Goberno responde, polo tanto, mes e medio, para daquela seguro que algo máis concreto, resolto, xa se avanzará e xa non lo poderás contar. Antes, evidentemente, pois esperámoste moitas veces, porque con todas as actividades que fai o teu departamento, xa non te falo agora como membro específico dun goberno que está respondendo hoxe, senón como concelleiro de Educación, Cultura e Patrimonio, pois seguro que ves moitas veces. Moitas grazas, David, moi bo día. Gracias a vos.